A Praza Heroínas de Sálvora contará con 4 columnas dotadas de 15 puntos de luz como os que xa se instalaron no Malecón de Ribeira. O obxectivo do Concello é reforzar a iluminación na contorna da Praza de Abastos e da estación de autobuses para incrementar a seguridade. O reforzo da iluminación da Praza Heroínas de Sálvora, para que todo o mundo nos entenda, a praza que hai ao carón do mercado municipal e diante da estación de autobuses. Creemos que era unha zona moi escura de Ribeira, que despois das últimas obras que se fixeron pois quedou así con moita penumbra, e creemos considerable que hai que reforzar esa seguridade, esa iluminación que hai en toda esa zona do centro urbano de Ribeira, que é a porta de entrada para o Malecón e para o centro urbano, e polo tanto acabamos de axudicar a unha empresa a sustitución de todas as luminarias que hai nesa praza, e vamos a instalar 4 puntos de luz como os que acabamos de instalar na zona do Malecón, unha zona que quedou moi mellorada na súa iluminación e que os veciños así non lo están transmitindo, non? Reforzouse a seguridade, polo tanto, e queremos que ese é un sentido no que temos que seguir avanzando para que determinadas zonas de Ribeira que teñen pouca iluminación pois se reforcen eses puntos de luz para darlle maior seguridade e tranquilidade á veciñanza, non? O orzamento de licitación ascende a 64.000 euros e executarase nun prazo de 20 días. A actuación está enmarcada na Edusi Ribeira Atlántica, cofinanciada con fondos FEDER.